Falamos de pobreza enerxética, pero é pobreza. Sí, hai unha derivada que é os privilexios das eléctricas que aumentaron o 69% do precio da luz nos últimos anos, pero realmente son persoas pobres que non poden pagar a calefacción na casa, que non poden pagar a luz da casa. Falamos de desafiuzamentos e vostedes tentan utilizar parches, publicidade e propaganda para un problema que é estructural, para un problema que é pobreza e que se está vendo agora, 8 anos despois dese estoupido da burbulla inmobiliaria, cando, pasando todos eses casos de hipotecas que se asinaran nunhas condicións de crecemento e que a xente se lanzou moi alegremente porque era o xeito de ter unha vivenda. Pasou eso, xa se desafiuzaron a todo esa xente que tiña unhas hipotecas demasiado caras para o que ganaban. Pero que vemos agora? Os problemas que se están incrementando son os da xente que nin siquiera ten para pagar un aluguer. É dicir, é un problema estrutural. Un problema estrutural, por qué? Porque hai salarios moi baixos, porque os salarios máis baixos baixaron moito máis que a media dos salarios, aínda fai pouco que saían os datos do INE, e porque eses salarios non dan para pagar a vivenda. E porque os empregos son moito máis inestables e precarios, e porque unha persona ten un emprego hoxe, pero en un mes pode que non teña emprego, e entón, se está 3 meses sin emprego e sin ingresos, ou cun ingreso de 426 euros, non ten para pagar o aluguer. E aínda por riba, as cuestións estruturais non se poñen en cuestión por estes gobernos, porque hai intereses contrapostos. É dicir, a política de vivenda non se pon en cuestión. Se sigue considerando a vivenda como un negocio e por eso se celebran os datos da reactivación do mercado da vivenda que supoñen un encarecemento da vivenda, porque para vostedes é un motor económico e non é un dereito das persoas. E por eso non se fai un parque público de alugueiro como se fai noutros países europeos, e por eso a Xunta de Galicia reduciu a posibilidade de facer vivenda pública na lei de vivenda e por eso fan políticas contra a creación dun parque público de alugueiro. Se lle dá a cabeza que non, señora conselleira, ten a oportunidade de vir aquí e dar datos, de datos da creación do parque público de alugueiro, que foi o que vostedes fixeron nos últimos 8 anos. Non acaban de chegar, de datos tamén dos realoxos e de datos tamén das execucións orzamentarias da función de vivenda. Porque ademais de que vostedes permiten que o drama dos desafiuzamentos siga sin cuestionar as cuestións estruturais que o provocan, por exemplo, que nos últimos datos do segundo trimestre de 2016 descenden un 3,4%, é dicir, son 690 en vez de 714 no período anterior. Siguen sendo unhas cifras intolerables. Un 3,4%. Isto non é un ritmo de erradicación dese problema. Pero ademais de que non cuestionan os temas estruturais, vostedes tampouco xestionan ben. Vostedes reduciron o orzamento que había de 210 millóns de euros en 2009 a 32,5 en 2014. E iso sí en 2015, despois de asinar o Plan Estatal de Vivenda, o convenio co Estado do Plan 2013-2016, xa se ve a urxencia que tiñan vostedes en solucionar os problemas de vivenda da xente, que o asinaron en setembro de 2014. Esa era a súa prioridade. Nese mesmo convenio, o que vostedes non financian un euro a ningún programa de fomento do parque público de vivenda de aluguer. 0 euros, vostedes, no convenio que asinaron co Estado. 0 euros para a rehabilitación. 0 euros para a ayuda ao alquiler de vivenda. Non puxeron un euro para estes programas e din que se preocupan pola xente. Estes son datos, non son boas palabras. Bueno, 2014, setembro, un programa 2013-2016, cando había a urxencia que había neses anos. Pero que vostedes reduciron eses orzamentos, pero non é só eso. É que sistemáticamente nos últimos anos, dende que vostedes gobernan, a execución das partidas da función de vivenda son as máis baixas de todo o goberno. Neste caso, só superadas no ano 2015, segundo a conta xeral, casualmente tamén por outra cousa pouco prioritaria, que é o fomento de políticas de emprego, que ten un 53% de execución, que tamén lles debería de caer a cara de vergoña co desemprego que hai, ca situación dos traballadores que hai, que vostedes só fosen capaces de executar a metade do orzamento de emprego. E vostede executou
En vivenda, acceso a vivenda e a calidad de vivenda, sabe canto executou en 2015, señora conselleira? O 60%. Vostede deixou, sin comprometer, xa non digo na fase de obrigacións recoñecidas, sin comprometer 17 millóns de euros. Son 17 millóns de euros que non se gastan para favorecer o dereito á vivenda de moitas persoas que teñen problemas para ter unha vivenda digna. 17 millóns de euros, parecelle pouco? Parecelle pouco que nestas circunstancias se deixen sin gastar 17 millóns de euros, señora conselleira? Sabe cal é o orzamento do programa de vivendas baleiras que vostedes tanto anuncian, tanto publicitan e tanto rédito electoral lle queren sacar? Sabe canto é? 690.000 euros para 4 anos, 172.000 euros, e vostedes están deixando sin executar 17 millóns de euros. Evidentemente, vostedes falan moito máis do programa de vivendas baleiras, que ten a dimensión que ten o efecto que ten, e non falan, en cambio, da nefasta xestión que fan deixando sin executar non un ano, sino dende o ano 2009 sistemáticamente as partidas para a vivenda. É dicir, na política de vivenda hai que estar dun lado ou do outro. É o momento de cambiar o modelo. Non se pode considerar a vivenda como un motor económico única e exclusivamente. Primeiro ten que estar o dereito e despois debe de estar o negocio para aqueles que fagan traballo productivo neste sector. Principalmente creemos que na rehabilitación. Por certo, tamén os datos da rehabilitación, pode estar contenta vostede coa evolución que hai dos datos de rehabilitación desde que vostedes chegaron. Había 985 obras de rehabilitación no 2009 e no último ano 2015 234. Ese é o compromiso coa rehabilitación que teñen vostedes. Houbo algún ano que tuveron unha execución do 1,35%. Creo recordar que decía sempre, repetía o señor Bugallo aquí. Ben, hai que cambiar o modelo, pero tamén teñen que xestionar mellor. E para xestionar mellor vostedes teñen que vir aquí e non repetir o mismo discurso dun goberno como se acabaran de chegar. Ten que vir aquí agora e a decir datos, é dicir, programa Realoxo. Cantos beneficiarios houbo do programa Realoxo? Se quere falar de rehabilitación, de datos. De datos tamén, quería preguntarlle cantas vivendas están xa acollidas ao programa de vivendas baleiras a día de hoxe. Escoite ben as preguntas. Cantas vivendas están acollidas? Cantos beneficiarios? Cantas vivendas da Sareb do convenio asinado do 17 de marzo de 2015 ou cos convenios con entidades de crédito están sendo utilizadas por persoas realoxadas? Cantas? Estou facendo preguntas moi concretas, señora conselleira, que vostede debería de coñecer. Como sei que as coñece, se non as di, é porque supoño que lle dará vergoña decilas aquí. Como está aquela iniciativa proposta por este deputado para que se puideran coñecer as estadísticas desagregadas dos desafiuzamentos, dos datos que publica anualmente o Consello Xeral do Poder Xudicial? Vostede, nunha actitude que deixa bastante que desexar, sempre se escudaba en que os datos que dá o Consello Xeral do Poder Xudicial non son de vivenda habitual, que inclúe moitas cousas. Cando di eso, está recoñecendo que ante un problema desta gravedade vostedes nin siquiera tiñan datos. Nin siquiera tiñan datos, ou non nos queren dar, máis ben, ou non nos queren dar. Pero aquí houve unha iniciativa aprobada por unanimidade para que se dieran os datos desagregados. Segundo trimestre de 2016 aínda non se dieron eses datos desagregados. Como se pretende resolver un problema sin datos? Como se pretende resolver un problema se en teoría non coñecemos a evolución do problema? Nos gustaría que viñera aquí e dixera que algo se fixo contra eso. Polo tanto, estas cuestións concretas me interesan moito máis que o discurso de que todo vai ben. E pregúntolle tamén como valora vostede esta evolución dos datos dos desafiuzamentos neste país. Remate, si para vostede, remato agora, si para vostede pasar de 714 no segundo trimestre de 2015 a 690 do segundo trimestre de 2016 é un éxito e vostede pode decir que as súas políticas están sendo eficientes. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra a conselleira de Infraestructuras e Vivenda, a señora Vázquez Mourelle.